nacionais. Non sei se me entendedes todos en galego, pero xa que isto vai de galego, pois vou comezar falando galego despaciño para que me entendades todos. Darvos as gracias por participar nesta iniciativa, que a mí me parece que é moi bonita, creo que é moi hermosa. Desde o primeiro momento, pois a verdade é que esta escola estaba rehabilitada, pero estaba, fechada, non había aquí ningún tipo de actividade. Entonces, a mí no seu día, Rosa me propuxo abrir este local e facer aquí moitas cousas, verdad? Moitas actividades que vimos facendo ao longo destos, creo que xa 3 anos mellor, ou non lembro exactamente canto tempo, e me pareceu que era unha oportunidade moi boa, sobre todo para estes pequeniños lugares en que hai veciños que viven aquí neste barrio, e é un xeito de darlle vida e de recordar incluso o que se facía aquí antigamente nesta escola. Dar as gracias en especial tamén a Carlos, que é veciño meu, como moi ben dixo, ele é de San Adriano, como outra xente que está aquí tamén. Carlos estudou en castelán, sempre falou castelán, viviu en Madrid. Eu estudei, nací, criei, me falei sempre galego, son da mesma parroquia onde eran os seus pais, e me lembro de Carlos que sempre viña de vacacións no verán, e agora temos a sorte de que doutor. Entón, a verdade é que é un orgullo ver como alguén que desde pequeno naceu e se criou noutro lugar, nunha cidade, volve, ao rural. Para mí decir que este curso, non sei se chamar de curso, se chamarlle xornadas, eu diría máis ben xornadas para aprender aprender galego, comunicarnos en galego, e creo que que mellor lugar, que o mellor este local, que un día foi unha escola onde os nosos avós ou os nosos pais estudaron, se viron, obrigados a estudar en castelán, e que hoxe temos a oportunidade de poder facelo aquí falando galego, que mellor homenaxe para eles. Eu me lembro de miña avó, que sempre falou galego, pero a verdade é que cando escribía sempre facía en castelán. Por feito, me acordo cando meu pai foi a Mili, eu despois tiña cartas na casa da miña avó que escribía ao seu filho, meu pai, e todos estaban en castelán. Eu dicía, pero avó, por que escribías en castelán? E dice que eu daquela, claro, na escola era o que me aprendía, non tuve esa oportunidade. Pola miña parte, darvos a Noraboa, tanto a Rosa, como a Michelle, como a Carlos, e por suposto, temos un gran privilexio que é contar coa colaboración de Bernardo Penabate, que sempre colabora tamén con todas as cousiñas, e eu creo que nesta encomenda non podía haber mellor persoa para poder levar a cabo este proxecto adiante. Darvos a benvida a todos, decimos que para mí que é un orgullo, e que me sinto contenta de que xente de distintas idiomas, de distintas culturas, tenéis aquí para vir a compartir estes momentos con vosco. E nada máis, decimos, non só nesta actividade, senón tamén todas as outras que se organizan, que para nosotros sempre é un placer que veñades aquí a compartir estes momentos con vosco. Moitísimas gracias. Vimos de moitos países